que tanto pesan a cada lado, pero sempre hai un gañador aunque perda. Levo nas mans cargando o peso dunha nova atea. E contei para isto os pasos. Lembrei solpores onde da túa boca abrollou unha brente, e pescara desta escuma un milagre. Pódelos ver? Van contigo os cabalos da noite, os da Artemisa nas crinas, os do teu soño na area inacabado. Van. Descenderon o monte, atravesaron por dentro a serra e víronte por dentro nos seus confidenciais túneles. Eras, vencendo as palabras. Camiño cuarto nese equilibrio de non querer dicir amor, por medo a que alguén escriba un poema ou teza un tapiz e non vexa como entra o vento no cuarto. Amor, tan extrema a punta das follas, a ansia das árbores, o vento que o desordena todo e me deixa só, tan canso. Amor, para volver comezar. Pois se non te contés, derrámense e veñan contigo aves e cantís, liques e rochas. Veña connosco a propia montaña fendida e vista en sección. Connosco galerías e osos pequenos, minerais pobres, a urda do amor e a trama da furia. Quixera izar o mastro aguzado das mamilas e urdir torreira os lampexos dunha vía láctea que te abrigue. Vou erixir un berce cos restos do meu naufraxio e arrolarte entre as raíces do teu pobo no canto, para que da miña morte ti nazas, onde neve nosa fundida caia, onde aplaque a marea o noso longo desexo inédito. Tamén na boca gardo os poemas e xulgos en privado. Xulgo o que debería dicir e o que debería tragar. Establezo o límite entre as partes sás e as partes enfermas do poema, entre as partes doces do poema e as amargas, entre as partes maduras do poema e as outras partes do poema secas e duras. Ese xogo de extremos. Non atenderedes a dor porque só haberá desexo no relato. Noite clara. Leite a pingar. E eu, paríndovos, tan salvaxe, tan tranquila. Esquivo compromisos e trasectos e procuro un lugar no que dicir non, ou sí, ou nada. Nas cítaras cigarras desta aldea paso lista aos paxaros enfermiza e aprendo, compulsiva, cantos e costumes. Mais non deixo que me leve o abandono a ese non de nomes que se ausentan. O bordo é un animal trifásico e ausente que berra como a veciña de miña mai, exactamente como a veciña de miña mai, cuns tacos moi grandes e moi limpos. Como o idioma, como limpar os tacos co idioma, como unha psicofonía deste bordo. Vas ter frío, collo unha chaqueta, vas ter febre, maldita xente muda sentada no sofá, maldita o idioma non comprende o rótulo de fe, nin a forma na que non te despediches pola noite. Repara na lúa, no seu fulgor controlado, amarelo sulfuroso, sen resío, a mesma gasa de luz abeirando a noite, o mesmo arreguizo no sangue cando de súpeto amence. Volveremos ao mesmo lugar con idéntica rabia. O momento é
vai agora. Di, poema, se agora co ventre cheo de fartura, na idade de bronce e nas suaves lombas, se na elevada simetría da batalla, tal idioma esguibio que ti és, será xamais soldado. No baleiro deste cuarto que me perfora o corazón, ou no baleiro deste cuarto vertedoiro de corazóns, onde eu, Xela, tamén ficaría queda, anicada, molusca. Se non houbese tantísimos cabalos aí fora, se soamente non houbese tantísimos cabalos aí fora. Boa tarde. Comezamos o ano 2021, o ano de Xela, afirmando o noso propósito de que o Día de Letras Galegas saíse unha vez máis do 17 de maio para guiarnos a través de todo o ano, de principio a fin. Non era a primeira vez que tiñamos ese propósito, nin será a última, pero debo decir que con Xela foi moi doado de cumprir cun programa variado, diferente, porque se trata, como xa puxemos de relevo en outras ocasións, dunha figura humana, artística e intelectual que ten tantas facetas que nos convocan que nos resultaba realmente doado facer ese programa variado dunha maneira que non fose sencillamente insistente, machacona, por decirlo cunha palabra usual, non? Está aí a poesía, está a narrativa, está a música, a traducción, a edición, o activismo, o ensino, facetas todas moi diferentes que todas nos convocan, pero por riba de toda de poeta, naturalmente, non? E aquí estamos de novo, grazas pola vosa presenza, grazas unha vez máis a Amparo que nos acompaña, a Darío e a resto da familia. Espero que para vos fose non solamente un ano agotador, que xa sei que o é, senón tamén un ano feliz que vos encha de lembranzas positivas e reconfortantes. Convócanos hoxe un libro de poesía, o Equilibrio dos Extremos. Non teño que lembrar aos que estades aquí presentes, pero si a outros que nos poden estar seguindo, que decidimos conmemorar o Día Internacional da Poesía e inaugurando a primavera con esta videocreación que acabamos de ver, que encargamos a Mira me Mira e que fixo un traballo que a nos pareceu que era realmente excepcional, polo que lles damos as grazas. Esa videocreación pretendía recoller ese diálogo poético entre 12 poetas contemporáneos que dialogasen con Xela. É dicir, cando nós procuramos ese diálogo interxeracional, había outras opcións, pero pareceunos que realmente o que millor cadraba co espírito de Xela non era poñela en diálogo coas xeracións precedentes, senón coas xeracións seguintes, non?
E procuramos expresamente que fosen os poetas e as poetas nacidos cando xa Xela comezaba a ser unha autora con voz propia, polo tanto, os que nacestes na década dos 80 e dos 90, por decirlo de alguma maneira, fillos da movida, aínda que iso se pode entender de maneiras moi diferentes, non? Quero dicir que xa a xeración claramente seguinte, non a xeración que pasou unha adolescencia durante a transición, que xa abriu a vida adulta cando eclosionaba aquel movimento irreverente que foi a movida en Vigo e noutros lugares. E dai a selección que fixemos, nós somos conscientes de que, por fortuna, poderían ser moitas máis as voces, podían ser tamén outras as voces, porque, insisto, por fortuna, o panorama poético en lingua galega neste momento, con voces novas, é especialmente rico. Non creo que sexa necesario lembralo, pero si é conveniente facer ver unha e outra vez que nos atopamos nun momento de un gran impulso creador, sobre todo entre persoas que son relativamente novas. Debía quitalo de relativamente, porque agora, cando se din que alguén é novo ten 60, pois vos sodes novísimos, en sentido claro, non? É dicir, sodes novos, sin máis adverbios, non? E esa foi a primeira parte do noso proxecto. A segunda parte do proxecto é o libro que presentamos hoxe, non? Pareceunos que era importante por dúas razóns. Por un lado, darlle soporte físico realmente a este diálogo, non? É dicir, que non quedase só nesa videocreación espléndida, sino que realmente houvese un libro que recollese ese diálogo poético. Debo decir que o temos desde o principio de verán, pero estivemos demorando esta presentación porque queríamos este acto coas voces vosas e un pouco tamén un acto que fose de recoñecemento a todos vos para agradecervos o entusiasmo, a calidade, a calidez con que acollestes tamén os poemas de Xela, a xenerosidade en última instancia e o apoio ao noso proxecto tanto no momento do vídeo como no momento do libro como agora neste mesmo acto. Queríamos reunirvos e darvos voz así, en vivo, non? Lamentablemente, tamén o atraso fai que non poidades estar os 12 porque, obrigas profesionais e dificultades de residir de algúns fora de Galicia dificultan que hoxe poidades estar ao completo. A segunda razón é que nos quixemos agasallar tamén a Xela editora. A Xela editora rigorosa, criteriosa, debía decir, que poñía moito cuidado nesa faceta da súa vida que está moi presente para moitos os que tivemos a oportunidade de coñecela. Por iso lle pedimos a Piario que nos deseñase un libro que fose un libro especial, un libro para Xela. Un libro para a Xela editora, un libro co que Xela se sentise tamén que recibe un agasallo da nosa banda. Como nos acompañan as editoras que tomarán a palabra a continuación, eu deixo aquí a descripción das características do libro porque elas sabrán contalo con mellores palabras que a min. Pero si debo decir que lles dou as grazas en nome de todos nós. Foi realmente un placer traballar convosco e agradecemos moito non somente a calidade do traballo que nos foi entregado, senón as enormes doses de cariño que se ve que están postas en cada unha das decisións que foron tomadas. Ben, remato xa, comezou o outono, nós seguimos con o noso plan, e nos queda un trimestre do ano Xela. O día 7 estaremos en Sarria, aínda non fomos a Sarria dentro do ano Xela e aínda temos outros proxectos que iremos comunicando debidamente antes de que acabe o ano. Moitas grazas, seguiremos informando e agora damos paso á poesía.
Boa tarde. É un placer estar hoxe aquí, é un placer estar rodeados de tanta xente querida, de tanta xente admirada. Vou vos contar un pouco como foi o proceso de creación e de construción deste libro. Pois cada vez que en Apiario iniciamos un proceso de edición dun libro, pois abordámolo dende os parámetros da confección. Pensamos nos materiais, na patronaxe, no deseño, na técnica, e nos tempos dunha peza única, pero tamén en quen a levará posta, como se adaptará á súa identidade. Traballar con textos de Xela Arias, autora a que tanto Dores Tembrás como a min admiramos, non só como poeta, senón tamén por ser unha das mulleres pioneiras deste país no eido da edición, facelo ademais nun ano dedicado a ela e a atender as sensibilidades das 12 voces que traman o diálogo, foron ingredientes que fixeron medrar o entusiasmo por este proxecto. Neste 2021, acaban de sinalalo, tivemos a oportunidade de achegármonos por completo a Xela e acceder a moito material. As redes encheronse de referencias, chíos, lecturas e publicacións sobre a súa figura e foi nunha destas referencias onde descubrimos a caligrafía da poeta. Ao contemplala con detemento, rapidamente abriuse para nosoutras un mundo de posibilidades coas que abordar a feitura deste libro. E se fose a caligrafía de Xela, a porta de entrada para o equilibrio dos extremos Xela Arias en 12 voces. E se empregásemos a súa propia letra como un pasaporte para acceder ao diálogo coas poetas máis novas. E así comezou a procura, que tivo un pouquiño de investigación. Primeiro, poñéndonos en contacto con Amparo e despois con Lois Arias, irmán de Xela, que tan amablemente nos contou que a poeta acostumaba a escribir cunha letra moi miúda e só empregaba as maiúsculas cando quería que outros a entendesen. E despois, lanzándonos na procura dun manuscrito onde Xela empregase esa opción, a letra maiúscula, a que usaba para comunicarse co mundo dende o entendemento e a poder ser que se tratase da transcripción dun poema. Foi así como unha tarde demos cun chío do poeta Miro Villar, co que compartía no Twitter unha captura dun texto que Xela mandara á revista Carnota e que fora publicada no número 10 da mesma en 1985. Alí estaba o material procurado, o material soñado, a letra maiúscula de Xela e un poema manuscrito, Cidades de Neón. A partir de aquí comezou un traballo de deseño meticuloso para o que chamamos o noso colaborador, Mauro Trastoi, e que centramos especialmente no protagonismo das palabras, nas palabras da poeta, nas palabras de Xela, na súa linguaxe e no seu universo. E foron tamén as súas palabras que visten a capa e as gardas deste libro as que nos guiaron nos seguintes pasos a dar. Equilibrio, extremos, diálogo, cidades, neón, acenderse, fuxidía, denuncia, estrelas. Todas para nós eran resonancias coa luz, coa noite, co que se mantén experto e brilla. E de súpeto, tamén no papel, unha cruz e unha cara de prata que refulxen nunha contención afiada. Dende Apiario queremos dar as grazas, inmensas grazas ao Consello da Cultura, a súa presidenta, Rosario Álvarez, a Dolores Vilavedra, a Rosa Neiros e Begoña Tajes por ter confiado en nosoutras para levar a cabo esta produción. E, por suposto, ás 12 poetas que participaron, e a familia de Xela e a Miro Villar por facernos máis doado camiño. Moitas gracias. Ola, moi boa tarde. É un placer estar aquí. Vou comezar co poema de Xela e logo irei coa participación. É un placer estar aquí, grazas ao Consello, á súa presidenta, a Dolores e, sobre todo, a familiares por estar aquí, polo seu compromiso durante este ano. É indisociable a imaxe de Xela do que é Galicia. É un placer contar con vos, ver vosas caras. A Bruno xa tiña algo máis preto,
pero ao resto é un placer vervos aquí. Bueno, tamén parabéns a Apiario por a edición, creo que é un acerto da confección, porque é case arquitectónico. A portada deste metalizado é case arquitectónico, é unha boa edición, non deixa ser unha boa arquitectura, como un bo poema tamén. Comezo co orixinal de Xela Arias. Trouxen augamel para agasallarte, sentei na escada a garda. Non chegabas nunca e cansaba. Cosín cun fío os pensamentos todos e abrín a porta. Saín, fun por trás de min deixando as pegadas no chan. E se tantas voltas viaxo de nervio aprisionado, se xiro terras e metais, lenzos abertos, entrelazados, se escandalizo o interior, derroto peixes, lubinas, caranguexos, é que teño o corazón de auga derretida desbordando vasos e piscinas, e veñen as augas zoando como a corsarios dos mares da palabra. Levo nas mans, cargando, o peso de ser unha nova atea, e contei para isto os pasos. Lembrei solpores onde da túa boca abrollou unha brente e pescara desta escuma un milagre. Tivemos mans antes de esnaquizar baixelas, mans para desmitificar ritos pagáns nas rochas e na simbiose do lique, ese misterio. Abraiarnos para sermos nós neste tempo é que teño isto, é que eu procuro abrirche a terra de cada vez para atopar algo que me relembre que co puño agarraches as flores molladas e colliches a man desta viaxe. É que estou así, que teño o corazón de auga derretida desbordando, que quero beber o mar, que é que quero inmolarme nunha meseta devastada e romper cristais, que é que quero ser o punto de entrada da invasión, que é que quero estar en min para facerme contigo e derrotarme en brazos e pedras de sal. Mira nas mans toda esta auga apañada, a miña herdanza. Moitas grazas. Ola a todos e a todas. Escoitadesme, que teño a voz baixiña. Reitero os parabéns a Apiario e o agradecemento tamén a Rosario, a Dolores e a Rosa polo seguimento que foi tamén magnífico. Que bonito isto de ler un libro xuntas hoxe, non? E vou empezar tamén co poema de Xela, que vente, e di así: aproximaría quizáis o meu corpo a túa espera, e ficaría queda, anicada no recanto silencioso das túas palabras. A sombra desa man é miña, que veño, e eu, que son. Asombraría a miña propia risa se non digo que tamén amo o valeiro dos desastres que adiviño. No areal, as grupas das chalanas fan os ocos. En fronte, a inmensidade non detén os seus avantes. E o que eu escribín para ela, para Xela, chameille Wiclo. Aliñándonos co desvelo, observaremos do outro lado da ría unha ancia sostendo unha egua tal vez morta. Os embates do mar farán dela unha illa. Será cega, e os cabelos abocaranlle nun feixe de amores atados cunha corriza. No centro da alpendre, unha muller procurará o nome propio nos adentros da boca. Dilatará ata o estertor a cavidade. Sairán gases varios, un morcego, e da cintura penduraralle un feixe de amores atados cunha corriza. Tom, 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 tom. No fallado, unha nena corricará atrás dunha paxarela. Tom, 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 tom. O seu baile invocarános as mans, ensinarános a ler nos teitos. Tom, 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 tom.
Sobre a punta do nariz pousaráselle o silencio. E sobre o chan caerá un feixe de amores atados cunha corriza que eu recollerei no valeiro deste cuarto que me perfora o corazón ou no valeiro deste cuarto vertedoiro de corazóns, onde eu, Xela, tamén ficaría queda, anicada, molusca. Se non houbese tantísimos cabalos aí fora, se soamente non houbese tantísimos cabalos aí fora. Grazas. Ola, boa tarde. E antes de máis, graciñas ao Consello. É un luxo compartir coas compas, este recital, este momento, e compartilo tamén coa familia, por suposto. No meu caso, por darvos apenas unhas indicacións breves, eu escollín seguramente un dos poemas célebres, celebérrimos de Xela, un poema cataclismo, e sobre todo escollín cuestionar, creo, ese cataclismo. Levar os cormoráns, os corvos mariños de Xela a outro sitio, e dar un paseo tamén por Bengala, a Bengala dos Tigres. Recordábame todo isto, de alguna maneira, tanto o poema de Xela como o que acabei facendo, a uns versos de T.S. Eliot que din: así é como acaba o mundo, non cun estalido, senón cun laio. E aí vamos, con Xela. Non me conteño e abato os cormoráns contra das rochas. Non me conteño e abato rochas e cormoráns e abatibles e contidos. E asombraste logo, observando se os farrapos che corresponden. Pois, se non me conteño, era sobredose de inferno de contidos e abatibles e rochas e cormoráns inmensos. E o poema en diálogo titúlase Lava, luz de Bengala. Non me conteño, dime, acaso non son os cormoráns que abates idénticos àqueles que despregan as ás nos murais das tumbas da Ribeira Leste, en Luxor? Voan as rentes da auga, mergúllanse con voracidade, a través dos séculos turban o sono dos lotos. A túa é a violencia da lava, avanza prendendo nas formas e, con todo, é capaz de fluir até os capilares, capaz tamén de rodear os capiteis de cada templo derrubado nesta dobra do milenio. Non te contés, dinche, acaso non te inclina cara a min aquilo que abatiches? Así a pedra tesoura a calor da palma que a guinda, volve á terra e fugaz brilla tras o cataclismo. Pero non te contés e abates, non celebras a gravidade, máis ben a man que se alza e traza un símbolo en ferradura, unha letra en cirílico, poñamos, o alzado dunha cidade que flota como un enigma ante a soberbia dos ventos. A túa é a luz de Bengala, vence as láminas de cobre no bico dun faro, sábese de onde os tigres, da provincia india que porfía nun lume artificial a forza de queimar xofre, salitre, ouro pigmento. Pois, se non te contés, derrámense e veñan contigo aves e cantís, liques e rochas. Veña connosco a propia montaña fendida e vista en sección, connosco galerías e osos pequenos, minerais pobres, a trama do amor e a urda da furia, arpóns, memoria, estalidos, e no descenso, a desprenderse, pan de ouro, para que as palabras se iluminen as unhas ás outras. Graciñas.
Boa tarde, é un placer para min estar hoxe aquí convosco e súmome tamén os agradecementos e os parabéns pola edición dos que falaban Lois, Tamara e Maisalva. Eu tardei moi pouco en escoller este poema. É un texto curto de Xela Arias que me gusta en especial, non sei moi ben por qué, como todas as cousas que nos gustan xenuinamente, que non sabemos moi ben por qué. Quería que fosen poucos versos para poder despregar outra cousa a partir deles, non? E o texto di así: ambiciono o equilibrio dos extremos que tanto pesan a cada lado, pero sempre hai un gañador anque perda de intempériome. E escribín este outro que titulei A froita. A froita que decide conservar e a que desbota cada quen cando pela a froita, sobre todo cando o fai con garfo e coitelo elegantemente, non debería estar á vista dos outros comensais. Debería ser tan privado o que se escolle e o que se rexeita, debería ser privado o acto de determinar o límite sobre as cousas que se levan á boca. E ás veces hai alguén que pregunta: como non comes iso? Alguén que xulga as cousas, iso non ten ningún mal, que decido levarme á boca. Tamén na boca gardo os poemas e xulgoos en privado. Xulgo o que debería dicir e o que debería tragar. Establezo o límite entre as partes sás e as partes enfermas do poema, entre as partes doces do poema e as amargas, entre as partes maduras do poema e as outras partes secas e duras, ese xogo de extremos. Graciñas. Boa tarde. Para min tamén é un placer estar hoxe aquí. Quería expresar que se algo me fascinou deste poema de Xela que elixín é que me transportou a un outro lugar, non? Porque penso que iso, a fin de contas, é parte da función da arte, non? Levarnos a un outro lugar. Por esa mesma razón, lle quería agradecer ao Consello de Cultura Galega que nos invitase conxuntamente a estar nun outro lugar, tanto neste momento físicamente como nese outro lugar poético que tecemos xuntas. E, por suposto, quería agradecerlle a Apiario que, ademais deste lugar que nos dá un formato físico, nos transporte a un outro lugar artístico de edición. Que lugar? É o título do poema de Xela Arias. E di: onde neve nosa fundida caia, onde aplaque a marea o noso longo desexo inédito, onde subamos a uva encerellada dos ritos o corpo. Será un fondo de mar de espanto rubio, cos rubís tremendos de sangue e leitos. Haberá lugar de serpe tan branco entón que rexistre a nosa ausencia. E respóndolle desde ese outro lugar onde aplaque a marea. Desde o cadaleito da praia que desembarcou resignada o meu corpo abrente, zurzo o reflexo do noso ronsel terreal nos sucos glaciares dos cirros. Boca arriba, aparento fumar os retallos do éxodo, exhalando rabuñadas xélidas ante o espello da atmosfera. Neboenta, induzo que cada celeste cicatriz é o curso dun tombo migrante. Quixera aizar o mastro aguzado das mamilas e urdir torreira os lampexos dunha vía láctea que te abrigue. Vou erixir un berce cos restos do teu naufraxo e arrolarte entre as raíces do teu pobo no canto, para que da miña morte ti nazas, onde neve nosa fundida caia, onde aplaque a marea o noso longo desexo
inédito. Muchas gracias. Boa tarde. Moitas grazas ao Consello da Cultura Galega pola iniciativa deste proxecto que hoxe nos convoca aquí. E moitas grazas, desde logo, por contar comigo tamén. O poema de Xela di: vai furia nos cabalos dos cometas, vencer é un trago que agoiramos amantes nas imaxes, espereitante e visto, as ondas mar que veñen, fío e gargallada informe, vencer. Terei medo, terei soños e orquídeas da Etiopía no tempo, artemisas nas ruínas do cancro. Vencer, vencer a palabra, o feito, mudar o senso ritual das estrelas, vagando vieiros e lendas e follas verdes nos carballos pais, e mareas e terras e aires e desfiañarse na area. Dos cometas colle o fío de ouro que te zurce os soños do mundo e os seus cans, que te cose a ti o son da tebra exterior, tecendo un novo ritual das amigas que sodes estrela no ceo e estrela sobre a terra. Vida de furia, extensamente tan negra. Cólleo como exilio e árdete, coa forza dunha hedra de luz ou co ímpetu das augas sobre as augas, capaces de percorrer vieiros e lendas de Vigo para se fundar océano. Pódelos ver. Van contigo os cabalos da noite, os da Artemisa nas crinas, os do teu soño na area inacabado. Van. Descenderon o monte, atravesaron por dentro a serra e víronte por dentro nos seus confidenciais túneles. Estabas, eras, vencendo as palabras. Agora xa vos temos aquí e tamén por fora, lonxe do tempo e da súa dor, máis alá desta ría de rosas e da súa dor. Árdete, floreceraste sempre, orquídea libre. Gracias. Boa tarde. Isto iba a pasar en algún momento e tiña que pasarme a min. Porque, why not? Que todos os problemas sexan estes tamén. Súmome as grazas. Sigo falando ou facemos unha pausa dramática? Vale. Súmome as grazas ao Consello da Cultura Galega e a Apiario por esta edición fantástica. Por suposto a todas vos por estardes aquí, as miñas compas tamén, e a familia, incluso algunhas que estes días xa estarán fartas de me escoitar recitar. Perdón. Di Xela nun poema moi pequeno e moi preciso. Non hai, sí que non hai idioma abondo. Non hai idioma abondo para recoñecérmonos. Pero ti e máis eu, e nós, se nos sabemos, sabémonos desde os espacios en branco. E respondo eu. Rara vez atopo espazo en branco para non dicir o que non coñezo. É importante saber o que non coñezo, como saber que a única certeza chegará coa morte e non haberá testemuña a quen contarlla. Non me gusta a xente muda porque non reclama nada nin ten febre. Eu estou sempre ao bordo, mirando pola fiestra, non me gusta a xente muda non mira pola fiestra, a xente muda senta no sofá, déixame aquí,
Un silencio non é unha boca muda, non é un embigo mudo. Eu quero coñecer dende un idioma de ancestros. Estudo idioma, a historia do idioma, un idioma como unha pirámide, un idioma como un músculo. Non me gusta a xente muda. Eu latexo o idioma, estreo o idioma, sempre o bordo, mirando pola fiestra. Pola fiestra, unha nai, un neno que chora, o ruido do neno que chora, o silencio xa non é silencio, como non dicir o que xa sabes que non sei. Quero transvasar o idioma, arrocar o idioma, maldita xente muda, maldita, quero desprender o idioma, pero como explico ollos repugnantes e viscosos de pescada, corpo de pescada en pedazos de xeo, como digo o noxo e a tortura. Rara vez atopo espazo en branco para non dicilo bordo. O bordo é un animal trifásico e ausente que berra como a veciña de miña mai, exactamente como a veciña de miña mai, cuns tacos moi grandes e moi limpos, como o idioma, como limpar os tacos co idioma, como unha psicofonía deste bordo. Vas ter frío, colle unha chaqueta, vas ter febre, maldita xente muda sentada no sofá, maldita. O idioma non comprende o rótulo de fe, nin a forma na que non te despediches pola noite. O idioma, e eu descanso o idioma, escarallo o idioma, canto o idioma, teño dúas pernas feitas polo idioma para que mas leas. Maldita xente muda. Miro pola fiestra en branco como se mira dende un pesebre. Non coñezo pesebres, non sei o que é un pesebre. É importante saber o que non coñezo. Ninguén quererá estas dúas pernas con sabor a morte cando esvare na certeza. Nin sequera os mudos virán o rescate deste espazo en branco. Obrigada. Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. Súmome os agradecementos das miñas compañeiras, a Piario pola edición, ao Consello da Cultura Galega por reunirnos. Eu estaba pensando agora, aí sentado, que esta é unha festa da xente nova para Xela. Eu o sábado estaba no centro dunha festa de xente nova, un pouco distinta desta, e ao bordo desa festa, a 2 pasos de onde estaba a festa, comezaba o Danubio, que son unhas augas perigosas, brillantes, como este libro, magnéticas, as que un se debe achegar con coidado e só contemplalas. E o mesmo pasa, quizáis, cando un escribe un poema, e o mesmo acontece cando un quere aprender de cor un poema de Xela. E por iso eu escollín o poema co que dialoguei, que di así: a unidade componse da desorde. Desordénome, amor, e dou co punto único do centro dos abrazos. Abrazo a desorde das ideas e sei que a unidade se compón da desorde. E para Xela escribín un poema do amor que remata e volve comezar, e remata e volve comezar, así a lectura dos seus poemas. Ordeno cuartos en atopar o centro, amor. E digo amor, pero xa sen ganas, como imagino que o día xente que xa non. Parellas collidas da man pola alameda, as tardes camiño cuarto, amor. E é unha lección de baile, as cousas que memorizamos para ter algo que repetir en lugar de saltar. Camiño cuarto nese equilibrio de non querer dicir amor, por medo a que alguén escriba un poema ou teza un tapiz e non vexa como entra o vento no cuarto. Amor, tan extrema a punta das follas, a ansia das árbores, o vento que o desordena todo e me deixa só, tan canso, amor, para volver comezar. Moitas grazas. Eu só estou de compañía, te a palabra do Darío.
Bueno, moitas grazas por estar aquí, por suposto. Eu pouco que engadir o que xa se comentou. Por suposto, moitas grazas ao Consello da Cultura, tamén á edición deste libro, que a verdad que sempre queda moito mellor pois plasmar todo este traballo nunha edición física, que aínda que todo, sobre todo hoxe, todo este acceso dun clic, pois sempre é moito mellor poder recoller todo o traballo que se fixo nun formato máis clásico, así que pois tamén noraboa por esa parte, moitas grazas. E por suposto, moitas grazas a todos vos por participar nesta conversa, porque ao final se ven ese intento do Consello por ligar un pouco unha xeración xa pasada, como podría ser a da miña nai, coas novas xeracións, pois sigue moito na liña do que ela pensaba, do que ela facía, porque ao final creo que tamén se dixo algo similar nas outras veces que estivemos aquí, que este ano xa perdín a conta, pero non sodes o futuro da literatura galega, senón que sodes o presente. Entón, pois, esta aposta do Consello por vos é unha reafirmación nese aspecto. Bueno, por descontado que fixestedes un gran traballo, polo que só vos queda seguir, continuar, non por poñer unha nota pesimista, pero non será sinxelo, porque, aínda que, por suposto, non experimentei eu en primeira man, pois, por miña nai e por outros exemplos que fun vendo ao longo da vida, pois non será sinxelo, pero, bueno, está claro que madeira tedes, agardo que incluso dende o propio Consello, dentro das institucións, pois sempre vos brinde un apoio, unha oportunidade, un marco no que podes desenvolver o talento que está claro que tedes. Moitas grazas e agardo que nos vexamos noutras ocasións. Ben, o acto remata aquí, reiterar as grazas a todos, sodes maravillosos, eu creo que non podíamos buscar un ramallete millor para poder facer un agasallo a Xela. Grazas.